Feliz Día das Letras Galegas. Andaba a buscar a quen está dedicado este ano. Mirando en internet, cheguei á páxina da Real Academia Galega, vale? Nel comentan que está dedicado a María Victoria Moreno Márquez. Moi ben, María Victoria Moreno Márquez. Moi ben, unha foto antiga, tal, imaxe cortesía da Editorial Galaxia, o sea, que traballou para Galaxia e tal. Empecé a ler todo isto, vale? Todo isto da historia e tal. Asombrado que deime hoxe. Asombrado ao ver que esta muller era a que se lle dedicaba o Día das Letras Galegas do 2018. María Victoria Moreno Márquez é unha escritora non galega, nacida en Valencia de Alcántara, Cáceres, en 1939, e morta en Pontevedra o 21 de novembro de 2005. E fun lendo, pois, declaracións da propia escritora, vale, que é tamén, aparte de escritora, pois é licenciada en Filoloxía Románica. Vamos a ver si chego a donde estaba. Chegou a Galicia en 1963, con só 22 anos, como profesora, e axiña asumiu a cidadanía en galego, idioma no que enriqueceu as nosas letras tanto na narrativa, nomeadamente infantil e juvenil, como nos estudios literarios, no ensaio, na poesía, en a didáctica da lingua e da literatura galega. Bueno, estou plagiando aquí totalmente a Academia Galega. Declaraba: a miña relación con Galicia e a miña opción pola súa lingua é simplemente unha historia de amor. Abraioume esta declaración. Oba, pois eu levo toda a vida falando un castelán e agora dame polo galego. Sería un peixe raro, sería un bicho raro, unha cousa rara. Pois non, resulta que hai máis xente así. Hai máis xente que de repente regálanlle un lápiz que só escribe en galego o fabuloso Antón Cortizas e cambia o chip. Dúas décadas atrás publicaba Mar Adiante, o seu primeiro libro en galego, ilustrado por ela mesma. Un ano despois de gañar con Clarisa e o Luceiro o segundo premio do Concurso Nacional de Contos Infantís do Facho. Outro título destacado na súa traxectoria, Anagnórise, e aquí é donde xa flipei por colores, porque Anagnórise é o primeiro libro que lín que realmente me emocionou. Decía yo hoxe a muller, é o libro co que aprendín que se podía chorar lendo un libro. Si no, lichedes, é moi recomendable. Pero moi recomendable. Un libro moi bonito. Moi bonito. A min gustoume moito. A min personalmente. O mellor o outro, di, pois va, pois mira, pois tal. E aí vamos. Aí... Flipeino moito. Flipeino moito porque é que eu... Ese libro emocionoume moito. E somente creo que son 87, 89 páxinas, unha cousa así, moi doado de ler. É a historia dun rapaz, pois, un tanto rebelde, que marcha da casa, tal, marcha facendo autostop. Encontrase cunha muller que o leva no coche. Hasta aí podo ler, como diría Mayra Gómez Ken. Oye, hasta aquí podo ler. Si queredes saber máis, buscad algún spoiler na Wikipedia en galego ou ledeo. Ledeo, que é moi recomendable lelo. Pero flipoume que resulta que lle estamos adicando o Día das Letras Galegas á escritora dun libro que me marcou tanto, que todavía hoxe, pois, recordo, é bonito, é un libro moi bonito. Gustoume moito, marcoume moitísimo, e devino de ler, pois, cando ela o sacou, foi no 89, pois eu devino de ler no 91 ou no 92, en sétimo ou en octavo de XB. O sea que aí tuvo que ser, porque no instituto xa non lín, non, lín outros. Precioso, Anagnórise, guapísimo. Ten un libro que a mí me chamou moita atención, As Linguas de España, porque esta muller falaba tamén catalán. Curioso, non? Falaba catalán, falaba galego e era extremeña. Hai que telo en conta, eh? Pois nada, isto é todo. Feliz Día das Letras Galegas. Dende Brunsum.